Ola, de novo, estamos xa en tempo de entrevista, como lles anunciaba o remate das novas. Conversamos hoxe no Preguntoiro co alcalde de Brión, Xosé Luís García. Boa noite, Moi boa benvido. noite, que tal? Galiza inteira fai hoxe reconto dos danos causados por Petra, a última, que non a derradeira cicloxénese deste inverno, que lle tocou a Brión. A verdade é que foi dura a de onte, non? Fixo, bueno, pois tirou árboles, por tanto caeu sobre tendidos eléctricos, inclusive nunha zona sobre o telefónico, tamén quedamos sin teléfono, pero máis que iso son as consecuencias de tanto tempo, non? Que hai zonas nas que non é que carreteras de monte onde están sacando madeira, pois que desaparecen tal como está isto, non? E carreteras asfaltadas que non é que fagan baches, é que fúndense, parece que sale para arriba. A verdade é que os danos están sendo moi importantes este inverno, e, bueno, parece ser que sigue esta noite, que sigue mañán, bueno, pois a ver como damos reparado todo tan pronto o tempo permita. Non sabemos cando será iso, non? Que non sabe cando será, porque a verdade é que pinta non ten. Que operativo ten preparado o Concello para afrontar todas estas incidencias por mor do mal tempo? Bueno, traballar en ese sentido temos moi ben organizado, seguimos tendo pois o que era antes o Grumir, o que é o Orogés, sigue funcionando en Brión, por lo tanto os veciños en ese sentido pois teñen cubertos os problemas. Esta noite tiveron que traballar toda a noite, todo o día, ahora mesmo acaban de chamar que salían para Bastavales, para unha casa que se inundou. Esta noite tuveron varias, bueno, a caída dunha fachada no Milladoiro, porque tamén seguimos atendendo ames, e hoxe a mañán, pois, prácticamente todos os equipos, os 3 equipos que temos de obras, estiveron traballando en danos, limpar cunetas, limpar tubos, que fago menos mal posible. O día hoxe permiteu adiantarse un poquinho, ter un pouco preparado, pero claro, depende como veña, pois, pero todo o tempo estarán preparados, tanto a policía como o Grumir e os equipos cas palas, pois preparados para actuar se fai falta. Hai zonas do Concello no que as inundacións son máis habituais que noutros, non? Si, non cabe dúda, evidentemente, hai que ter en conta que o río Sar pois, pasa por Brión, e hai zonas en que o río vai, cando vai cheo co monte, pois vai máis alto que as propias casas, o cal, pois, os desagües é perder o tempo porque non vai. Por encima, pois claro, a agua non a quere ninguén, como un se despiste, pois logo cambian ya para que vaya máis pola porta do veciño, temos que andar xogando con esas cousas, e hai aldeas, efectivamente, como pode ser Nos Ángeles, Outeiro, Rial, Vilanova, pois son aldeas que facilmente inundables, e inclusive, bueno, pois cúbrese toda a agra, e hai que ir por outros sitios, que hai sitios polos que non se pode pasar, non? E Bastavales, bueno, pois efectivamente, está a 20 metros sobre o nivel do mar, portanto, afectalle a subida das mareas, e cando colle un poquinho tal, pois o Sar ali bota e fai dano, pero, bueno, en general fai moito mal sobre o ben público, non? No caso da parroquia dos Ángeles, que citaba vostede, os veciños din que tampouco fai falta que chova demasiado, que non é necesaria unha cicloxénese explosiva como as deste inverno para que haxa inundacións. Bueno, din que ten que haber algunha solución, porque con pouco que chova xa hai problemas. Non hai moita solución, porque, vamos a ver, a solución que pensamos que fixo moito ben era unha madre que había, a madre de Sisalde, que se tirou, e a partir de aí non hai moito máis que facer, porque ten a altura que ten, están limpos todas as salidas que pode haber, os veciños, pois, todos os anos facemos, antes de que veña este tempo, pois, telo preparado. Repito, claro, nunca é a gusto de todos, porque un prefería que fora máis por un lado máis que por outro, o importante é sacarlo a un da porta, non? Pero, en general, bueno, están moi ben preparadas, pero repito que o río en sí está máis alto que a propia aldea, está máis alto cando vai cheo, non? E durante toda a vida se inundou todas aquelas as agras. Pero repito que fai máis mal nas casas, nas que se fixeron obra novas, que efectivamente non estaban preparados para iso, algúns que se lle avisou, a que se lle dicía, mira, este é a aldea, pero levanto este a casa porque senón a usted vai se inundar a vivenda cando a faga. Bueno, pois, casos non nos fixeron moito, non? E fai dano no público, se ven un día de aire, pois evidentemente tira os tendidos e todo o demais, e a propia carretera, pero
o que é así en sí o veciño de sempre non, porque sempre se inundou e sempre ao contrario, era unha zona pois despois que producía moito millo e que funcionaba moi ben, non? E non vai a deixar de inundarse, evidentemente, como deste ano normalmente afortunadamente non acostumbra a ser, non? Pero que se inunda, efectivamente, é certo, está ali, non hai nada que facerlle porque o río ten a salida que ten, non ten máis. Pois agardemos a ver se mellora o tempo, non? Nalgún momento neste inverno duro que estamos tendo, e se pon un pouco de solución a este problema. Por seguir falando de problemas no Concello de Brión, que tamén supoño que terán moito que ver ca chuvia, que tamén causa desperfectos, como dicía vostede, nos viais, aparecen fochancas, non se poden amañar as fochancas, e a xente empeza a estar un pouco, non, pois, molesta, non, ca situación dos viais. Cal é pois, a solución que se lle pode poñer a este problema? Supoño que primeiro agardar a que deixe de chover. Sí, vamos a ver, é dicir, a nos cóllenos nunha situación moi boa, sinceramente, presumimos de ter as mellores carreteras da zona, e para iso temos un equipo que o fai. O que si é certo é que hai zonas onde, bueno, pois se salen, nacen manantiais que fai moitos anos que non nacían ou que ninguén nos recorda, e onde se pode facer moi pouco, porque ahora tapar un bache con aglomerado é tirar con ele que desaparezca ao momento, non? Entonces, pues, vámoslo solucionando con botándolle algo de zahorra, repito que temos os medios para poder facelo tan pronto o tempo millores se é que o fai, pero non tampouco tirar cos cartos porque xa efectivamente non son moitos e non se vai a destrozar, non? Eu que lle pido a xente que efectivamente teña cuidado porque en estes días, é dicir, pasoxe por unha carretera que está en perfectas condicións para camiñar por ela, e o mellor mañán aparecelle un burato grande, e cando non chove, pois pódese ver e ainda se aparta, ou nós vamos a botarlle algo de zorra para que se pase, pero cando está chovendo é que non se ve hasta que a roda faga pum, por lo tanto é malo se un intenta escapar dela, o sea que un poquinho de precaución porque poden aparecer en calquera momento e non hai moito que facerlle, non? Pero bueno, se algún problema temos máis importante en este momento, pois son camiños que van a fincas e camiñas que van a monte. O resto dos camiños as carreteras están en situación bastante razonable. O que non está en situación razonable, segundo a AMPA e o CEIP de Brión, denunciaban nos últimos días os desperfectos que hai no centro, que lles corresponde a Xunta de Galicia tomar nota. Parece que tiveron xa visita dun representante do goberno galego, pero que non lles deu moita solución. Falan de pingueiras, falan de tubos oxidados que impiden que os nenos poidan beber auga das billas. Pode facer algo o Concello para presionar a Xunta para que se poña mans á obra neste centro? O Concello tomou acordo en sesión de apoiar tanto os pais como a directiva do colexio en este sentido, non? É certo que a situación non ten moita explicación porque o colexio de infantil e primaria é recente de todo, é dicir, bueno, entregouse fai pouco máis dun ano, non entendemos que teña esas deficiencias que ten, que efectivamente, bueno, a verdade que xa o diseño a nos chamou a atención, porque os tellados teñen mil maneiras. Eu, un arquitecto, dicía o importante é tapalas se poden ser dúas aguas que non sean tres, porque son máis problemas que hai. Efectivamente, o resultado pois, está sendo que chova dentro. Din que, bueno, a empresa que o fixo que parece ser que quebrou, entonces a Xunta pois, encontrase nunha situación difícil, pero non ten máis remedio que arreglalo. Comprendo, efectivamente, veu o xefe territorial de Educación, veo acompañado de un arquitecto da Xunta, e comprometeronse que iban a arreglalo, que temos que esperar, que ten que parar un pouco isto, bueno, pois terá que esperar un pouquiño, habrá que facelo, pero non moito máis, porque a situación na que están os rapaces non é de recibo no tempo en que estamos. E o colexio antigo, que é o colexio de ESO, a verdade é que necesita unha reparación moi urxente, pois levamos estes días, pois creo que 3 ou 4 veces indo a quitar agua do ascensor, do fochango do ascensor. O sea, hai algo que non está funcionando ben e son cousas serias, é dicir, por suposto que non é competencia do Concello, pero sentimos como se fora nosa e íbamos a seguir encima e, bueno, pois no próximo pleno tomaremos outra vez un acordo exixindo a Xunta que poña os medios necesarios para que os rapaces podan ir, por lo menos, sin mollarse á escola, que menos que iso, cando estén dentro das clases. A parte dese acordo no pleno para instar a Xunta que adopte medidas,
fai unha outra cousa que poida facer o Concello para mellorar a situación destes rapaces? Nos facemos todo o que podemos, é dicir, os medios que temos están aí para tratar de solucionalos, e o único que nos poñemos, creo que aí quen leva a voz cantante, quen debe de levala, é o Colexio e a AMPA, e nós simplemente nos poñemos a súa disposición para calquera medida que decidan tomar. Bueno, máis asuntos. Hai uns días coñecíamos que o Concello de Teo decidía abandonar o grupo de promoción turística Área Santiago. Quería saber como valora vostede esta decisión. Bueno, eu comprendo. Nós non temos tomado a decisión, posiblemente tomemos o mesmo acordo que Teo. Nos parecenos que para facer un mapa pois non se necesita facer semexante montaxe como se fixo. Entendemos que a comarca de Compostela é a comarca de Compostela, non é a Estrada, non é Vila de Cruces, nin é outra cousa. É dicir, se o que se pretende é promocionar, bueno, non sei se son moi bruto nas cousas que digo, porque ás veces mordo un pouco a lengua, non? Pero promocionar Compostela cos cartos dos demais non tería sentido, non? É dicir, hoxe por hoxe, os medios técnicos que hai, permite que calquer viaxeiro que chegue a Santiago, desde o seu propio teléfono ten un mapa fantástico de toda a comarca e de todo o que hai en Brión, en Ames, en Santiago. Creo que tiña que ser algo máis. A Xunta dixo que desde logo para o 2014, 2015, que non vai a dar absolutamente nada, e se simplemente para facer unha páxina e salir nos medios, posiblemente o teñamos que pensar, porque ainda que non nos toque moito, ainda que sean 1.500 euros, temos moito onde meter, os seus cartos están moi xustos. Repito, non está a decisión tomada, pero posiblemente siga parecida a que tomou o Concello de Teo. Que prazos se marcan para tomar esa decisión? Pois o pleno ordinario deste mes. Dicía a concelleira compostelá de Turismo, Reyes Leis, que a decisión do Concello de Teo tiña unha motivación política, que estamos en ano preelectoral e que entende que poden ir por aí os tiros. No caso de Brión non hai ningún, deso non hai nada, porque, bueno, en fin, desafortunadamente nin oposición temos en Brión neste momento, porque, en fin, o PP pasou o que lle pasou e quedouse sin o seu líder, están nunha situación descabezada totalmente. Dicir, ese non é o motivo, desde logo, do Concello de Brión. Nós creemos que temos outras necesidades. Vai haber un día destes unha reunión da Mancomunidade de Santiago, porque está aí parada, quedamos en que non iba a ningún lado, e outro día chegamos unha carta pedíndonos que paguemos a nosa parte, si hai concellos que levan a 3 e a 4 anos a 5, sin pagar, os outros que temos aí, o que aí son cartos de sobras, que non se fai nada con eles. Pero, mire, se eso non traballa, ao contrario, repártanos ustedes o que nos toca cada un, o que puxemos cada un. Non hai motivo absolutamente ningún político, senón que hai un motivo simplemente de sentido común. Non entendemos que para facer un mapa haxa que gastar esa cantidad de cartos. É dicir, que vostede interpreto que mantén que o que se fixo ata agora neste grupo Área Santiago que é pouco máis que iso, que un mapa. Digo porque o que se nos está a contar, bueno, pues son acordos para a promoción en materia de turismo deportivo, por exemplo, turismo de pesca, falábasenos da presenza do Grupo Área Santiago mesmo en Fitur, na Feira Internacional de Turismo de Madrid. Non que hai de certo nisto? Eu digo, dicir, nós fixemos algunhas propostas dende ali, que non tuveron sorte. O único que hai de momento feito é un mapa, un plano, non hai outra cousa máis unha páxina web, que eu creo que non era necesario iso, e non vexo máis cousas. Se aí non vai a entrar a Xunta, estamos no seu destino, no seu que falaban eles, para iso, que sigan promocionando a Xunta, e de logo, se non temos competencias no tema, ventaxas, non somos capaces de vela, nin nós, nin os empresarios do Concello de Brión cos que falamos. Por lo tanto, creo que non vamos a estar aí. Nesa carta na que o Concello de Teo se despedía deste Grupo Área Santiago, facías alusión tamén ao parón do plan de transporte metropolitano. Non sei se a vostede tamén influe
nalgo, na súa decisión, na súa posible decisión de abandonar o Grupo Área Santiago, bueno, pois a situación deste convenio. É un máis, non? A verdade que é unha pena do transporte, non sei se vale a pena moito falar del, porque son tantas veces dicindo mesmo que eu non sei que opinan os veciños, non? Pero teñen que estar cansados de que lle falemos do plan metropolitano. Volvemos ao mismo, é dicir, na última xuntanza fixéronos de todo, desde levar un papel escondido, quitar líneas que, pola súa decisión, despois de dicir que non lo comunicaran, que non nos comunicou nin absolutamente nada, hasta meter concellos, pois como falar de meter concellos, entrar en esta área metropolitana, como podían ser Órdenes, Vila de Cruces, Silleda. Vamos a arreglar o transporte metropolitano de verdad, se é que hai algunha posibilidad, porque é que pode parecer unha barbaridade o que vou dicir, pero é certo. Eu mantuve unha xuntanza posteriormente ca nova directora xeral, porque, bueno, aquí cambia, pois, como cada tormenta que ven debe de vir un director xeral novo, non? En este caso, pois, estaba ali reunido con un montón, parece que todos eran informáticos e enxeneiros, e a directora, o subdirector e eu, porque de Brión salen pois aproximadamente 60.000 viaxeiros e entran 100.000. Claro, que nós, que o media conta, non ganamos tantos, pois 30.000 habitantes cada tal, pois agora teríamos non sei cantos centos de miles de habitantes no concello, non? Tanto non está ben. Non está ben, entón, bueno, pois nós non podemos pagar o tontún, o que a usted se lle ocurra. É fácil de entender, é dicir, o viaxeiro que colle o autobús en Santiago monta no autobús e pode parar en Roxos, ou pode parar en Bertamiráns, ou pode parar en Brión, pode parar ou nos Ánxeles. Pero claro, como iso non o sabe ninguén, os viaxes todos, os viaxeiros todos que van a Roxos, a Bertamiráns, ou a Aldea Nova, pois pagos todos Brión. Non nos pode pagar, Brión ten que pagar os que lle veñan a Brión. Bueno, pois a solución que me dou no último, que estaban todos, dice, mira, iso non ten solución, pois vamos a facer unha enquisa, en función da enquisa, a ver cantos veñen. No tempo que estamos, eu non estou disposto a pagar en función de enquisas, eu vou pagar o que teña que pagar e os que lle toquen a Brión. Iso non axuda a que un estea contento e que estea contento co que están facendo. Evidentemente, creo que é moito máis importante arreglar o transporte, que os veciños teñan a posibilidade de vir, saber de verdad a que hora pasa o autobús, un papeliño ali que lle poña. Non é tan complicado, pasa a tal hora, regresa a tal hora, pero se non facemos a man, que nos lo deixen facer a nós. Non é tan complicado, pero levamos anos falando dese papeliño. Falando do mesmo tempo. Bueno, pois está sin poñer. As líneas que pedimos novas retiráronas porque non parece que non hai cartos para iso. Agora non nos pidan cartos para facer cousas nas que non temos competencias. Entón, claro que axuda. Todo axuda a non estar contenta, non? Bueno, volvendo ao tema que falaba usted da Mancomunidade de Santiago, que di que, bueno, pues que se vai a celebrar unha nova reunión, dábamos por morta esta Mancomunidade dende hai tempo xa, non? Será unha reunión para certificar a defunción xa definitivamente? Eu pedina oficialmente, non só no nombre do Concello de Brión, sino de algún concello máis, porque era necesario para poder pedila a xuntanza oficialmente, porque na última reunión que mantivemos, que non estaba o alcalde de Santiago, non podía estar, non pudo estar, acordouse, dicir, en principio, pois, abandonala, dicir, dunha vez de fazer. Pero un alcalde que fixo unha proposta de deixala pois, en stand-by aí, por si un día aparecía algunha cousa, entonces, dixo, bueno, pois nada, me devolvan eso e queda aí, non se anula oficialmente, pero que non nos coste nada. Claro, a sorpresa miña foi enorme cando recibo unha carta dicindo que teño non sei que días para fazer o ingreso. Pero ingreso de que? Ingreso de que? Se nos pagamos todos os anos mentres funcionou, bueno, houve concellos, non vamos a nombrar, que non pagaron desde fai moito tempo, eu non estou disposto a pagar nada, e vamos a desfacela de verdad, e que nos digan a cada un que pagamos de máis desde o día que nos toque, e gastarnos un céntimo en ela, non, porque volvemos ao mismo. Se non se fixo nada, se non se fai nada, non ten sentido que estea. Bueno, pois veremos como se acaba finalmente a Mancomunidade de Compostela. Alcalde, rematas o noso tempo, moitísimas grazas, como sempre. É un placer, de verdade, estar sempre aquí. Pois isto foi todo neste preguntoiro, xa saben, recoméndolles que sigan informados a través de Radio Obradoiro e del Correo Gallego. Nos volvemos mañá a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.